A mediados da década dos 90 do pasado século, o medo apoderouse de diversos países do continente americano. Ninguén sabía que estaba a ocorrer. A única certeza era que miles de animais estaban a ser atacados por un misterioso depredador nocturno, que en apenas unhas horas era capaz de matar a dúcias de cabezas de gando, cunha capacidade destructora nunca antes vista. A criatura sempre actuaba igual. Practicaba ás súas víctimas un corte á altura do pescozo pola que chuchaba todo o sangue. Noutras ocasións succionaba a masa encefálica a través dun buraco na súa fronte. Esta forma nunca vista de matar fixo que a prensa bautizara este animal cun nome singular. Nacera o fenómeno chupacabras, fenómeno que non tardou en chegar a Europa, e Galicia non foi unha excepción. Os animais morrían nas mesmas extrañas circunstancias, e mesmo algún gandeiro asegurou ver ao misterioso atacante nocturno. As testemunhas de Cospeito son un exemplo único, porque puideron contemplar o corpo dunha destas extrañas criaturas, que un familiar sorprendeu dentro do seu cortello, e logrou darlle caza. No ano 2004, isto é a parroquia de Cospeito, unha das parroquias de Cospeito, aconteceu o feito que vos vou a relatar en este momento. Esta alpendre era de meu pai, aquí había 15 galiñas, empezou a ver un becho que se achegaba á casa, extraño para el, porque nunca había visto un igual, vioi de lonxe. Normalmente polas mañás vioi e cando vía as galiñas mortas. Empezou día tras día, en total 14 días, 14 ataques. El segueu no vendo, baixaba do monte do Cotarón ou das Quintas, todas aparecían mortas, pero con dous furados ou seccionada o pescozo. Día tras día segueu vigilando, pero nunca o puido coller. El quería coller o becho. E ao final das 14, tocaba a 15, quedaba unha sola, escondeuse nun alpendre preto deste. Deixou a porta entreaberta e vixiou. Como el dicía, hoxe vou no cazar. Entón, veuno como baixaba, como pasou por diante do alpendre pola porta grande e meteuse pola porta pequena. Entonces el, creo que sin pensalo, era un home de valor, era un home rexo, era un home da terra, e entrou tras del e pechou a porta e colleu a gallita. El empezou a subirse, e había unha pila de leña máis grande que hai hoxe, empezou a subirse pola leña, polo fallado e polas paredes, co medo. Cando el por fin o colleu, colleu-no aquí, á altura desa porta, arriba de todo, ensartou-no ca gallita. Dice que no momento de ensartalo, el tuvo medo, si tuvo medo. Ainda non estaba morto. Entonces dice que facía eso, como un ruido. Na boca estaría, claro, agonizando. A todo isto levouno para fora. O que quería naquel momento era ver o día. Levouno para fora e deixouno aí. Dixo que estuvera un bon cacho, aínda ca gallita clavada, agarrando. Morto o animal, el chamoume. Eu naquelas épocas, vamos a ver, polo meu traballo, estaba aquí. Normalmente non estaba aquí porque traballo para Barcelona. Viñemos o meu home e eu. Nós chegamos, e claro, ele enseñounos o becho. Vamos a ver, eu nacín aquí, vin de todos os animales case que hai, vin. Moita xente nos decía, podía ser unha garduña, non. Eso non era nin era un can, nin era un híbrido. Pensei moitas veces en que podía ser un híbrido ou unha malformación, pero non era. Entonces el tamén me contaba que xa por seus pais, antigamente tamén habían visto algún animal extraño, non como ese. El nunca o había visto. Era gris, tiña a espina dorsal como encorvada, tiña un rabo moi largo, moi delgado, tiña uns ollos grandes negros, máis grandes do que eu vin en ningún animal. Totalmente negro, non lle vías unha pupila, totalmente negro. A cara achatada,
dentes, dous colmillos grandes, pois a semexanza dun lobo ou dun can, eso sí, dun cánido. Xa dixen, as orellas pequeniñas e despois o cheiro, ese olor como a glándula dun raposo. Quedou o cheiro en este alpendre moitísimos días. Tuvémoslle que botar auga con lexía para poder quitar o cheiro que había. Entón, el dixo que iba a enterrar. Quizás en ese momento, sí, deberá haber feito unhas fotos, pero creo que me impresionou solo ver o animal. Non se coñece outro caso no que aparentemente se lograse matar o un misterioso depredador, pero sí hai algúns outros incidentes deste tipo nos que os gandeiros dispararon contra esta misteriosa besta e lograron ferila. Por exemplo, a principios do ano 1996 tiveron lugar varios ataques nunha leira gandeira de Miami. O caso é que unha noite o fillo do propietario, un mozo chamado Osvaldo Moreno, disparou contra este extraño animal e feriuno polo menos nunha ocasión, é dicir, que deulle con unha bala polo menos nunha ocasión. O caso é que este depredador deixou varios rastros de sangue e a policía recolleu mostras desa sangue que analizou e os resultados desde logo son absolutamente incribles. En primeiro lugar, eses resultados demostraron que a sangue non era humana. En segundo lugar, que había unha enorme concentración de hemoglobina, como se ese depredador utilizara a sangue dos animais que mataba como o seu propio alimento, ademais que podía almacenar no seu organismo durante bastante tempo. O meu pai que quería era enterrar aquilo, el sabía que non era normal. Bueno, el estuvo 2 días con el aí. Nós, a través dun amigo noso que é biólogo, quería o ver, entonces volveu o meu home solo. Dixo, Darío, se o podes desenterrar, pois me gustaría, porque así vio e tal persoa. E non quixo desenterralo. Dixo, que dá a terra e non é bon, está mellor baixo dela. A terra acepta as súas criaturas, sempre o fixo. Nos anos 2002 e 2004 tiveron lugar unha serie de extraños ataques ao gando na aldea da Lama, pertencente ao concello de Dozón. E digo de extraños ataques porque ese misterioso depredador mataba os animais, mataba o gando da seguinte forma. Facíalles os animais unha incisión no seu pescozo pola que succionaba todo o seu sangue e outra incisión no centro do cráneo pola que ese misterioso depredador succionaba toda a masa encefálica deses pobres animais. Un dos gandeiros da Lama, cuxo gando foi atacado por este misterioso depredador, interpuxo unha denuncia na comandancia da Garda Civil de Lalín. E, de feito, 2 membros da Benemérita presentáronse no seu terreo e tiveron a oportunidade de ver os corpos de algúns dos animais falecidos. Fixeron un informe que mandaron á Consellería de Medio Ambiente. O caso é que José Luís non recibiu ningún tipo de indemnización pola morte dos seus animais, porque a Consellería de Medio Ambiente só se fai cargo daqueles animales que están, digamos, baixo a súa custodia, como poden ser cans silvestres ou lobos. E as características destes ataques non se correspondían a ningún dos animais que está baixo a custodia da Consellería de Medio Ambiente. Eu lembro que unha das veces que fun a Lama, estiven falando con José Luís e con outros gandeiros, un dos cans de José Luís, nese momento, facía tan só unhas horas, acabara de recibir un destes ataques do misterioso depredador, aínda que o can logrou sobrevivir. De feito, tiña no seu lombo unha pequena incisión. Durante as miñas pesquisas, como digo, tiven a oportunidade de falar con gandeiros e tamén con unha persoa, cun veciño de Cartelle,
que é unha aldea que está aproximadamente a 1 kilómetro de Alhama, e este veciño tivo a oportunidade de observar a ese misterioso depredador. El contábame que unha noite estaba entrando co seu vehículo na aldea, na súa aldea, cando se topou con este misterioso animal. O home o describiu da seguinte forma: dicía que era do tamaño dun can, pero que a súa cabeza era prácticamente tan grande como o corpo deste animal. Ademais, a súa cabeza non era propia dun can, o seu rostro non era propio dun can, senón máis ben, dicía David, dun mono ou dun orangután, e tamén chamoulle moitísimo a atención os seus ollos. Contábame que eran uns ollos vermellos, redondos e enormes, e as súas orellas, acabadas en punta e tamén moi grandes, enormes, el dicíame que eran como as orellas dun morcego. E por outra banda, a súa cola era 4 ou 5 veces o tamaño deste animal. Estes casos, ou máis ben o seu extraño protagonista, teñen moita similitude cunha criatura do folclore galego coñecida como queixa, unha limaña escura e xigante capaz de dar caza a que é a súa presa máis valiosa, o ser humano. Para moitos galegos, este ser aínda existe nos vales situados en serras, con nomes que aluden ao queixa. Existe na mitoloxía galega unha serie de seres que podemos clasificar dentro desta criptofauna ou de felinos ou de predadores misteriosos. O máis famoso, quizáis, sexa o loberno, tamén chamado lobezno, unha criatura, posiblemente un felino pola descripción, falase que ten unhas orellas puntiagudas, que ten unha pelaxe máis, con manchas, tipo un tigre, que ten unha gran ferocidade, incluso que ten a capacidade da fascinación coa vista, que é capaz de paralizar as súas víctimas, a tradición di que incluso pode ver a través das paredes, non? O loberno, hai referencias mitolóxicas a este ser en toda Galicia, pero sobre todo hai un par de lugares concretos da nosa xeografía onde se di que ali habita ou que ali ten o seu acubillo. Un deles é a Serra da Carva, en concreto a Pena Goía, que son uns penedos que marcan a fronteira entre o concello de Xermade e de Muras, non? É un lugar onde conta a tradición que o loberno ten a súa cova, e outro xa é na zona da Capelada, na contorna de San Andrés de Teixido, onde existe o burato do loberno. O curioso é que cando un empeza a fondar, non, neste mito do loberno, moitas veces sabemos que detrás dos mitos hai realidades históricas, e bota man da documentación, o erudito benedictino Fray Martín Sarmiento fala de que en Galicia existe unha criatura que ele identifica co lince, o que se lle denomina popularmente loberno, lobezno ou lobo cerval, aínda que explica que non é un lobo, senón que é un felino. Tamén di que se lle chama en determinados lugares de Galicia o tigre, e el di que non é tigre, que realmente é máis similar ao que sería un lince, non? El identifica co lince ibérico. O caso é que en determinadas zonas de Galicia sí existe a tradición de que nos seus montes, nas súas montañas, as zonas orientais, sobre todo, habita o tigre da serra, ou tamén coñecido como o queixa, non? O queixa que entronca con estes mitos, pero tamén con seres da fauna real. O lince ibérico, tense por desaparecido en Galicia a comezos do século XX, pero os testemunhos de avistamentos chegan hasta mediados dos anos 80. Non? Existe tamén un debate dende o punto de vista zoolóxico si realmente a figura que está detrás do queixa, do loberno, do lobo cerval é o lince ibérico ou o lince boreal, que é un lince máis grande que sabemos polos datos arqueolóxicos e paleontolóxicos que habitou tamén na cornisa cantábrica. Non? Entón vemos como se mestura a mitoloxía destes seres fantásticos do loberno coa realidade do queixa, do tigre da serra e do posible lince ibérico ou lince boreal.
Fundamentalmente durante o ano 2014 produciuse unha vaga de ataques ao gando bastante enigmática en unha zona moi concreta de Galicia, unha zona montañosa da zona oriental da provincia de Ourense, fundamentalmente. Nun dos casos tratouse do ataque de algún animal que non se chegou a especificar, que conseguiu superar un valado enorme de máis de 4 metros de altura en pedra, unha auténtica muralla en pedra, e dentro atacou a varias ovellas. O curioso do caso é que unha das ovellas mortas era un carneiro que pesaba aproximadamente 80 kilos e o animal conseguiu non só matalo, sino que arrastralo e, tal como apareceu, parece que intentou sacalo do recinto. Estamos falando de que un animal conseguiu superar un obstáculo realmente formidable, polo que tuvo que escalar directamente, non é suficientemente baixo como para saltalo por parte dun lobo ou de outro tipo de cánido, conseguiu baixar e conseguiu volver a sair. E tuvo a desfachatez de intentar sacar un peso de 80 kilos, prácticamente o tamaño dunha persoa de bastante bo peso, e logo de matala. Non conseguiu o seu propósito, pero queda aí o enigma de quen foi ou que clase de animal dos que hai na fauna en Galicia pode facer eso. En outra ocasión, tamén durante ese ano, inda que os ataques tiñan sucedido durante os anos 2012 e 2013, contáronme tamén, a non demasiada distancia, apenas 40 ou 50 kilómetros dese sitio, tamén no alto da serra de Cabeza Grande de Manzaneda, pertencente tamén ao macizo central ourensán, do curioso ataque que se viña producindo nunha explotación de cabras de Cachemir os cabuxos, as crías das cabras. Había un animal que tamén era capaz de superar alturas realmente magníficas, volver a sair, e o máis curioso é que os ataques producíanse dunha maneira nunca antes vista, que era que atacaba e comía as cabezas e os cerebros dos animais, e non consumía a carne. Temos que ter en conta, ante a extrañeza que nos poden producir estes sucesos, unha circunstancia. Para cobrar calquer tipo de indemnización, xa sexa por ataques ao gando pola fauna silvestre ou por outro método, non hai máis remedio que chegar a identificar positivamente o animal ou a xente atacante. As forzas da orde pública, pois como pode ser o Seprona, teñen que identificalo. Se isto non é posible, a persoa quedaría sin satisfacer a súa lexítima, demanda. Polo tanto, na inmensa maioría dos casos, os ataques impútanselle aos lobos, sin máis trámite. É unha maneira de que as persoas poidan cobrar, e tamén é posible que en moitos deses casos si sexan os lobos, pero hai unha porcentaxe máis alá de toda a dúbida, como eu mesmo investiguei, que non corresponden a ataques de lobos. As aparicións de misteriosos felinos de gran tamaño non acaban aí. No verán de 2011, o coruñés Eugenio Carcallón topouse cun extraño depredador de grandes dimensións no Monte da Zapateira, situado moi preto da cidade da Coruña e do seu campus universitario. Esto ocurrió exactamente hace 4 o 5 años, creo que fueron 5 años, en el 2014, y bueno, fue un hecho, la verdad, que sorprendente. No deja de ser algo relativamente natural estando en el bosque, pero sí que es verdad que me limitaba a dar un paseo por una zona boscosa, y de repente de una zona de matorrales a mi izquierda salió un animal que la verdad que me sorprendió. Lo primero que pensé fue que era un gato, un pequeño perro, pero cuando se dio a ver por completo me di cuenta de que era un gato realmente. Efectivamente era un gato, pero no era un gato normal, era un gato de unas dimensiones muy superiores a las de un gato normal. A grosso modo podríamos hablar de 3 veces lo que puede medir un gato doméstico, y lo que más me llamó la atención fue que tenía una cola impresionante, larga, curvada,
y anillada, ¿no? Con anillos entre negro, marrón, una cola que me llamó mucho la atención, sobresaltaba muchísimo del animal, ¿no? Porque lo que es el animal sí que también iba en los mismos tonos, pero la cola era espectacular y muy llamativa y muy colorida. Lo que es el gato, este gato salvaje, o llamémoslo como queramos, pasó prácticamente por delante de mí, en un primer momento no me vio, y en el instante en que yo me moví un poco, enseguida giró la cara hacia mí, me miró, se asustó y echó a correr por el lado opuesto por el que había entrado. Lo perdí de vista, pues por mi derecha, entre unos arbustos, unos matorrales, vi cómo se movía la hojarasca y nada, y en cuestión de 5 segundos le perdí completamente el rastro. Fue la verdad una visión, una experiencia muy, muy bonita de ver, y que desde entonces la tengo ahí grabada, y siempre que surge algún comentario de este tipo de animales y tal, siempre la recuerdo y me trae muy buenos recuerdos, la verdad. Sí, sí. Poderíamos explicar estes ataques ahogando pola presenza dunha especie descoñecida? Poderíamos falar dunha especie con moi poucos exemplares, que habitarían en certos montes da xeografía galega. Algúns investigadores apostan por esta posibilidade. Na que o lince considera unha especie que foi extinguida en Galicia hai moitas décadas, algúns especialistas consideran que podería haber algúns exemplares o que podería mantenerse vivo en algunhas zonas aisladas de Galicia. Tamén máis alá de toda dúbida, hai moi boa documentación ao respecto deste tipo de sucesos, non? Por exemplo, na década de 1830 chegouse a convocar e a poñer en marcha o que se chamou a Comisión do Lobo. Foi unha comisión internacional entre España e Portugal que trataba de dar conta de capturar, atrapar, matar, acabar, digamos, cunha vaga de asasinatos de persoas que estaban acontecendo na raia entre España e Portugal, entre a provincia de Ourense e o distrito de Vilarreal, a zona de Trás-os-Montes. Está moi ben documentado a existencia tanto das persoas matadas, outras foron feridas e salvadas in extremis pola intervención dos veciños, e o máis importante é que tamén está descrito o animal que intervén neses sucesos. Descríbeno as fontes oficiais, como pode ser o correxidor militar da Plaza de Monterrey, como un animal grande, corpulento, branco ou relativamente abrancazado por debaixo e alaranxado por riba. Un animal poderoso, áxil e moi escurridizo. Isto na década de 1830, pero que na década de 1760, o sea, aproximadamente 70, 80 anos antes, prácticamente na mesma zona tamén acontecera unha serie de mortes de persoas que tamén foron atribuídas polas testemunhas a un animal semellante, non? Desto faise eco, por exemplo, unha persoa tan pouco dubidosa de especular, non? Como foi o padre Frei Martín Sarmiento, non? Entonces, temos que tener en conta que en 1760 estes sucesos acontecen aproximadamente 5 anos antes que unhos sucesos moi semellantes, moi famosos dos que se fai eco a prensa internacional en Francia, non? A famosa besta de Gévaudan, que tanto deu que falar. De feito, na época, incluso a prensa española e algún investigador español, como o xesuita Torralba, pois chegan a decir que, bueno, isto que está pasando en Francia tampouco é pa tanto, non? Que los mercurios e las gacetas francesas están levantando unha enorme polvareda cuando realmente en Galicia xa tiña sucedido varios anos antes. O ilustrado sacerdote Martín Sarmiento conta nunha das súas obras, que está datada no ano 1760, que nos montes de Verín existía unha besta que os aldeáns chamaban o tigre. Este animal matara a dúcias de persoas e incluso varios homes da zona crearan unha especie de exército para tratar de darlle caza. O caso que finalmente non o conseguiron, pero a tempo despois un gandeiro logrou matar a esa besta. Martín Sarmiento
di na súa obra que este animal era, el o cataloga de lobo cerval. É dicir, é un animal, ou era un animal de grandes dimensións, pero que era máis parecido a un tigre que a un lobo. Cabe a posibilidade de que unha besta, un animal non catalogado, podería aínda sobrevivir nos montes de Galicia. Podería ser que se alimentase de pequenos animais ou de outros de máis tamaño, como por exemplo corzos, e que estaría lonxe da vista dos homes, do ser humano, debido á súa nocturnidade ou agochado entre a despoboación e entre os montes pouco frecuentados polos seres humanos. Podería ser que esa bestia fora un merodeador nocturno que, aínda que non estea catalogado, podería sobrevivir aínda hasta os nosos días.